Son Manuel Muíños Pasandín, alcalde do Concello de Zas. O Goberno do BNG está desenvolvendo unha iniciativa pioneira e innovadora, o Parque Científico e Tecnolóxico da Costa da Morte, que se vai a construir con recursos propios, o único de propiedade municipal en toda Galiza. Somos o concello que máis inviste en dependencia e axuda no fogar por habitante de toda a Costa da Morte, dispoñendo dun contrato para o SAF de máis d'1,5 millón de euros ao ano. Un goberno do BNG ten claro que a nosa riqueza cultural e patrimonial é un factor importante para a dinamización económica e turística. Por iso promovemos iniciativas como os premios Fouciño, a Festa da Carballeira de Zas ou a posta en valor do patrimonio arqueolóxico de Brandomil. Traballamos na recuperación e conservación de espazos públicos para o disfrute da xente, como esta carballeira na que estamos, que foi declarada formación senlleira. O Concello de Zas é un municipio que medra, dende a tradición, comprometido coa súa veciñanza e os valores do rural. O BNG, cunha liña de traballo clara, con honradez e eficacia na xestión, está a gobernar para todos os veciños e veciñas, para facer do Concello de Zas un concello de futuro, no que unha ampla carteira de servizos e proxectos industriais innovadores seren unha dinámica económica que permita gañar riqueza e poboación. Esa, ao final, é a nosa meta.